5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar, ben folgado. Pola parte de atrás daba para o campiño e por diante para a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza cheía de paxaros disecados que só abría os días da festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía miña mai e todos os meus irmáns vivían. Enfrente traballaba o señor Pedro Tanoeiro e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda. E no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Vía o mar da miña fiestra e chegaban cornetas da mariña e baixaba os degraos dúas veces ao día para ir á escola e dúas veces subíaos de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé e íamos á aldea en coche de cabalos e a rúa estaba ateigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perennidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco tempo se non escrevese estes versos.